Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o Pionero Matzerato, un albariño saboroso e sorprendente, de cor amarela intensa, con reflexos dourados. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Pois xa estamos de novo con todos vostedes. Saben que poden participar connosco, cos invitados, cos convidados, a través do teléfono 986 710 744 para facer calquer pregunta, calquer consulta ou comentario sobre eles. Neste caso, pode ser sobre Meaño. O portavoz de Independientes, Meaño Independiente, José Manuel Áspérez, xa está connosco. Moi boa noite, benvido, señor Áspérez, como estamos? Boa noite. E como está Meaño? Sigue estando entre Sanxenxo e Grove. E os veciños de Meaño como están? E os veciños de Meaño ben xestionados? Bueno, dende o punto de vista municipal? Aí xa temos... Aí xa empezamos a entrar en detalles. A entrar en detalles, a ter que puntualizar algunha... Vamos a puntualizar moito, porque para iso ben. Estamos facendo, lóxicamente, balance de casi o 50% da legislatura que levamos nesta. Bueno, antes de nada, e antes de analizar a xestión, me gustaría que, ademais, é a primeira entrevista que ven a pleno aberto dende as pasadas eleccións, que valore un pouquiño os resultados de Meaño Independiente, desta agrupación de electores de Meaño Independiente, porque foi un exitazo, non? Moito respaldo. Sí, así o temos que ver, e así dentro do noso grupo o terminamos analizando como un éxito, porque a pesar de que un se presenta con intencións, con todas as mellores e todas as máximas intencións, que son as de incluso chegar a gobernar, pois evidentemente ter 1000 votos en Meaño, creo que nos quedamos en 999, 4 concelleiros, creo recordar 70 votos do quinto concelleiro, pois é un resultado que temos que considerar como un éxito. Fomos unha agrupación... Hubiera lle sacado a maioría absoluta ao Partido Popular? Hubiéramos quitado a maioría absoluta ao Partido Popular. Esta lei de ON deixou por aí perdidos 300 e pico votos entre os votos do Bloque e os votos de Compromiso por Galicia, e o Partido Popular obtuvo unha maioría absoluta incluso con menos porcentaxe de voto que en outros concellos da zona onde sí a perderon, como Cambados, por exemplo. Nos estuvemos aí a punto, e bueno, unha agrupación nova, unha agrupación que naceu prácticamente 2 meses antes das eleccións, unha agrupación con xente con experiencia, con xente con menos experiencia, pero todos co obxectivo de mellorar a xestión que hasta ese momento estábamos vendo no Concello e que seguimos vendo. Quere dicir isto que xa a xestión, xa vostedes eran críticos co anterior alcalde? Coa alcaldesa. Desde mitad de legislatura... Correcto.
Lourdes Sucha... Dende o 2012-14, non? No, 12. Exactamente, 12. Sí, máis ou menos, desde finales do 12, desde noviembre do finales, 12, que cando Jorge Exactamente. Domínguez abandona esta vida. Exactamente. Pois, desde o ano 13, Lourdes Sucha é alcaldesa, e nós, pois, eso, vimos recollendo pois esa falta de xestión, esa falta de acercamento ao veciño, esa falta de falar co veciño. Eu, en particular, pois, estaba ao frente dunha asociación en Meaño, do equipo de balonmán de Meaño, e nese contacto que tiñas que ter coa alcaldesa, pois notabas esa falta de xestión, esa falta de acercamento, esa falta de diálogo, e os veciños pois te viñan comentando mesmo, e un día falas con un día falas con outro, te animas, debíase, isto non vemos ben, isto podese mellorar, e empezamos así, e prácticamente 2 meses antes non había prácticamente nada, en febreiro, e en marzo pois estábamos coa candidatura media montada ou montada para arrancar a campaña en maio. Bueno, e desde entonces, xa postos aquí analizando a Meaño Independiente, nestes 2 aniños, como resume o que fixeron, non só pos veciños de Meaño, sino por resto de fora? Non digamos que todas as mocións, pero si un pouquiño a línea, a trayectoria. Todas as mocións é moito falar, porque creo que 2 anos foi nos admitida, creo, unha moción. Me podo equivocar e poderon haber sido 2, pero sí que presentamos bastantes mocións e non nos foron admitidas. Non só nós, tamén outro partido que está na oposición, o Partido Socialista. Con 2 concelleiros. 6 na oposición e 7 gobernando. Exactamente. E non sei esta deriva, porque casi é unha deriva, porque no último pleno, incluso a alcaldesa xa nos propuxo, non quero dicir impuxo, vale, porque sona feo, incluso, pero nos propuxo que incluso as preguntas as presentemos por escrito. O sea, xa non só non admitas mocións, o PSOE recurreu incluso ao Valedor do Pobo. Non somos Meaño Independiente e recurrimos ao novo sentido ao pataleo, a ser tercos, a insistir e a estar ali, e se non nos admiten a moción irá a pregunta, e se non falaremos cos veciños, seguiremos recollendo as inquedanzas dos veciños e seguiremos ali no pleno dando novo sentido á lata, vale? Porque esta deriva de non dialogar, de non salir á rúa, eso que prometeu, porque a máis prometeu no que iba a estar na rúa, que iba a ser unha alcaldesa 100% dedicada ao veciño, vale? Nos, cando entramos, nos pareceu un disparate pois que se puxera 43.000 euros de soldo. Hai rato falabas coa compañeira do Grove, coa compañeira de mesa do Grove, Beatriz Castro, de que os políticos teñen hoxe en día esa mala etiqueta. Sí, esa mala imaxe, sí. E esa mala imaxe pois é ganada en parte a pulso. E os que eu agora son político, me decían, oye, eres o da asesoría, o concelleiro? Pois sí, tamén son o concelleiro. Pero evidentemente creo que un político debe ser algo máis que político e non debe vivir da política, e menos na política municipal. O sea, poñerse un soldo de 43.000 euros para min é unha desfachatez directamente, vale? Un equipo de goberno, pois evidentemente canto máis cercanía e máis disposición de atender ao veciño se non entra polo concello, hai no que meter no concello, porque a veces miran po concello, falar co alcalde, coa alcaldesa neste caso, pode parecer algo difícil. O veciño a veces hai no que traer ao concello. Cando hai un problema non ten que vir o veciño a preguntar, hai no que coller e dicir, mira, ven, estamos aquí, estamos para resolver. E un ten que ter un equipo para atender a toda esa xente. E ese equipo, pois evidentemente, costará uns cartos, pero que un alcaldesa pois se poña un soldo que ademais está prácticamente no límite legal dos concellos da nosa categoría, que son 45.000 euros, ela ten 43. E aínda Concello, 5.500 habitantes, 7 parroquias. Exactamente. E o límite legal está en 45.000 euros, pois a nosa alcaldesa ten 43. E xa non digo desfachatez, porque incluso o vexo como un desprecio que nos últimos presupostos
xa metido un... Aprobados en decembro. Sí, bueno, medio aprobados en decembro, o sea, levados a pleno a decembro. Hubo unhas alegacións por parte neste caso duns funcionarios da Policía Local e volveron a ser levados a pleno no último pleno para a súa definitiva aprobación. E ainda temos a desfachatez, e eu, máis que desfachatez, outra vez, desprecio, eu creo que é un desprecio ao veciño, meter unha partida de 1.500 euros donde textualmente dice gastos de dietas, de locomoción, gastos de locomoción 1.500 euros, e textualmente a resposta da alcaldesa é porque a partir deste ano, hasta este ano non se cobraba polo kilometraxe, e a partir deste ano ese grupo de goberno, cando teña que facer un desplazamento, cobrará por kilometraxe. Unha partida de 1.500 euros. O sea, nos parece poucos 43, que ainda metemos unha partida de 1.500 euros, e un pode dicir, oye, me equivoquei. No, está aí, pero bueno, quitar. No, é porque hasta ahora non cobraba kilometraxe, e agora vou cobrar kilometraxe. A parte dunha partida de 3.000 euros para dietas, que podrá ser para alguén que veña de fora, ou podrá ser para que encadre. E non digamos, pois que somos, creo, o coñecemento que teño, o único concello da zona, e teño relación pois con Pollo, Sanxenxo, Vilanova, Cambados, conocidos, Falas, tal, que temos un asesor para alcalde, un puesto de asesora, un puesto que sale, o sea, porque hai que ser prácticos e dicir o que é, os 12.000 euros ao ano de soldo que nos costa ese posto de traballo, que non ten nada que ver coa persoa, que pode ser non válida, senón incluso máis que válido, ou válida neste caso, senón ese desprecio polo que o veciño paga na súa contribución, polo que o veciño dos seus impostos o que se fai con eles. Pagar 12.000 euros ao ano por un contrato de media xornada, 12.000 euros ao ano a un asesor. Como están as contas? Como está a tesorería? Podo ser irónico e dicir que non o sei, porque os presupostos que levamos 2 anos para nós, para min, estos son os segundos presupostos que se ven, e hai un compañeiro que di que non son presupostos, un compañeiro da súa corporación, da nosa corporación, exactamente, do noso grupo, que me dixo desde un principio, José, estos non son presupostos, estos son uns supuestos, non presupostos, supuestos, é certo. E velo aínda, acábalo de ver aínda, pois, unha vez que ves os primeiros e acabas por ver estes segundos. Ves estes segundos e ves que é prácticamente un copia-pega, que durante a legislatura hai continuas modificacións de crédito. Modificacións de crédito que non vai ser outro que aquelo que no presupuesto viña para unha partida de arranxo de pistas, pois acabase modificando esa partida e vai para outra que se necesita. A outra que se necesitaba non se fai, se se fai. Entón, como está? Pois, din que ben. Como vexo? Mal. O gasto social é mínimo, partidas que creo que deberían ser tidas en conta, apenas se teñen en conta, non sei, o gasto, digamos, social para a xente máis necesitada, para universitarios. Centro de maiores, por exemplo? Bueno, o centro de maiores incluso xa é un tema aparte, a polémica que hubo recientemente co centro de maiores, donde se lle transmiteu, se reuneu, do Concello se reuneu con representantes de 4 familias para comunicarlles que a partir do mes de xaneiro deste ano iban a ter que abandonar, iban a ter que buscar outro destino público, privado, que se buscaran, bueno, público non, pero máis ben privado, que se buscaran, entre comillas, a vida, cando no programa do PP un dos puntos é ampliación do horario e ampliación do centro de atención de maiores. Para nós, a única razón de non atender a esa xente, ou de deixar de atender a esa xente, era un tema orzamentario, non? É un tema de que hai X usuarios e para X usuarios deben estar empregados X persoas. Neste caso, polas tardes prácticamente hai unha persoa, unha medio axudante
E aquí simplemente hai que usar presupuesto, hai que usar cartos e hai que... Como se resolveu? Como está a situación? Calando aquela decisión que estaba prácticamente tomada, que ás familias se lle comunica, as familias se rebelan, nos políticos nos rebelamos, se puxeron ao lado das familias? Nos puxemos ao lado das familias. O PSOE tamén? O PSOE tamén, é que neso ponse ao lado o PSOE, hasta o PP se ten que poñer ao lado. E está facendo? Nada. O sea, o que se fixo por parte do goberno é nada. Os veciños, estas familias están sendo atendidas porque a decisión final da alcaldesa foi a non decisión, como noutras cousas. Rectificar? Non, calar. Bueno, pero... É bo rectificar, o que non é bo é calar. Porque o calar... Non quero eu... Non, vamos, é un comentario meu. Quero poñer eu aquí... Non, un comentario meu, non, o sea, o rectificar, a veces é mellor poñerse unha vez colorado que 100 veces medio morao, vale? E a veces se che teño que decir me equivoquei, como dixo aquela persona tan eminente, non volverá a pasar, ou non lo volveré a hacer. É certo que transmites confianza, transmites diálogo, transmites cercanía ao veciño, o que estamos demandando. Ou simplemente calar é que parece que aquelo que iba a tomar, que estaba tan decidida a facer, simplemente non fixo, reculou, calou, e como esta xente se rebelou, pois non vamos a facer nada. Espero que si faga o que ven no seu programa, que é potenciar o Centro de Atención de Maiores, o Servicio de Atención de Maiores, con excelentes profesionales que están levando a cabo un traballo que deberían levar máis persoas das que... Cantos usuarios ten? Está collendo máis ou menos, ten o dato? Non teño o dato, pero vamos, en torno a unha docena de persoas ten que haber de usuarios de aí para arriba. Ben, bueno, por unha cuestión, informelle, quedan uns 10 minutiños escasos e temos que falar de moito, temos que falar de que está facendo ou como valora a xestión de que debe ou que está facendo o Concello dende o punto de dinamización turística, económica, empresarial, como está apoiando lóxicamente, a hostelería, coas de tapas, coa feira, a festa do viño de autor no mes de xullo, digamos que un pouco a dinamización económica do Concello. Cando nos presentamos dentro dos nosos argumentos que tiñamos para defender a nosa opción, un deles era poñer Meaño no mapa. Poñer Meaño no mapa é traballar por Meaño e publicitar Meaño e facer cousas en Meaño. Meaño ten San Benito de Lores, que é un referente. Meaño ten a iglesia románica de Siemens, que é un referente. A festa do viño Albariño de Autor, que é un referente previa, ademais, á gran festa do Albariño de Cambados. E é unha festa que está decaíndo, o sea, cada vez hai menos stands, menos bodegueros que están indo ali, porque a falta de apoio é total, o abandono é total, e vemos partidas presupuestarias, como a que comentamos antes, que para min, para nós, non teñen sentido, e vemos outras que axudarían a dinamizar, que axudarían a poñer a Meaño no mapa, e nos estamos olvidando delas, o sea, patrimonio cultural, os furanchos de Covas, ahora mismo eso é, non sei se é patrimonio de todo xa, cultural, turístico, hoteleiro, pero é un referente. Pois mira, cal é a xestión que está facendo precisamente o Concello de Meaño sobre os furanchos? Están todos registrados? Están todos pagando os seus impostos reglados no seu reglamento de furanchos? O tema do reglamento de furanchos é algo que tamén está un pouco, non sei se na nube, pero está no aire, non? Algúns furanchos siguen como furanchos, outros furanchos xa pasaron directamente a epígrafes hoteleros e hosteleros, aí pois pouco marxen, o sea, pouco marxen non, moito marxen hai, vale? E desde o Concello non vexo ninguna actuación en particular, creo que é unha iniciativa pois que naceu de casualidade, pero aí está, o sea, hoxe en día Covas, hoxe en día Xil, hoxe en día Padrenda, hoxe en día sobre todo Covas, é un referente. O sea, ti ves a xente que vende San Senxo e vas andando por as rúas de Meaño, por tal, e che pregunta, oye, onde están los furanchos de Covas? Vale, entonces, pois,
Potenciemos. As actuacións do Concello a potenciar... Débense de regularizar, obligar os foranchos a que se regularicen? Hai un reglamento que hai que cumplir e que supoño e dou por feito que estamos cumplindo, senón tamén daríamos por feito que as autoridades actuarían. Resto, sendeiros, recuperación de muiños, están vostedes límites con un concello que se chama Ameis e Ribadumia, que son modelo nesta xestión de sendeiros e de rutas de sendeirismo, non? Nos a ruta que temos, a principal ruta que temos de muiños xa é pois da época de Jorge Domínguez. É un punto que levamos tamén nos no programa, tamén o PP tratou ahora mismo desde a alcaldía, se tratou de levar a cabo rematar esa senda que desde Simes, desde a parroquia de Simes, baixara hasta Dena. E aí entra a problemática toda esta do polígono de Nantes, a Édar, o saneamento, porque se pretendía continuar a senda de onde remata agora hasta Dena, aproveitando o novo enganche do polígono de Nantes a Édar. Eu non sei se hai que aproveitar isto ou non aproveitar isto, ou bueno, sí temos a nosa opinión evidentemente, pero sí hai que rematar ese sendeiro. Dena é o principal núcleo de población do concello, parroquia tan abandonada ou máis que calquera das outras, ou máis con toda a xente que hai en Dena, e con todo o que ten Dena, con todo o comercio que ten Dena, cunha zona como os Pasales que é un referente tamén, e sin embargo está o mismo de abandonada ou máis abandonada que as outras parroquias. Esa senda haina que rematar, esa senda haina que facer. Teóricamente íbamos a aproveitar esa conexión para facer a senda. Ao final a senda había que pagala igual, costábanos no presuposto do convenio este firmado co Concello de Sanxenxo 160.000 euros, pero a día de hoxe pois xa sabemos un pouco como está o tema da Édar, no aire, pendiente de todo. A Consellera de Medio Ambiente estuvo por aí fai uns días tuvo reunión coa alcaldesa, con Lourdes Ucha, para estos temas, pero xa para unha cuestión de tempo, en 4 minutiños, suelo industrial, chan, os polígonos, lógicamente, e tamén comercio, cal é a política, como valora vostede o que se está facendo desde o Concello? En canto ao suelo industrial, por un lado temos un área industrial que é en Padrenda, ou en Xil, que está ali, que hai 20-25 empresas e seguramente máis de 600 empregados, traballadores traballando aí, e que está totalmente abandonada. Non da man de Dios, da man dos propietarios, que cada propietario pode poñer a súa luz, cada propietario pondrá o seu iluminación, e que non ten nin iluminación. Unha área industrial onde hai máis de 20 empresas e onde seguro que hai máis de 600 empregados, e está totalmente abandonada, da que non se fala, da que non se trata, e da que non hai un simple cartel na rotonda da salida da vía rápida, área industrial. Por outro lado está que non deberíamos deixar a oportunidade de que se desenrole, se leva a cabo o polígono industrial de Sanxenxo, porque ahora mismo Meaño ten máis de 400 desempregados registrados no INEN, e que en Sanxenxo se asenten empresas sería bo seguro para Meaño, seguro que sería bo para Meaño, pero tampouco podemos e deben os veciños de Dena, os veciños de Meaño, soportar, xa non poden, xa non debemos permitir que se siga soportando a Édar na situación actual como está, non digamos si ademais se verten os residuos dun polígono. E seguramente o problema non sea... Vostedes son claros, non? Teñeno claro. Non, nos temos claro que antes dicía que a conselleira se reuniu con Lourdes Ucha. O que tiña que Lourdes Ucha reunirse coa conselleira, e non estes días, hai tempo. Nos unha das mocións que non foi admitida precisamente foi que pedíamos un estudio previo de Aguas de Galicia a ese convenio a firmar. Nin siquiera foi admitida a moción. E resulta que unha vez gastados cartos nun proxecto técnico que costará uns cartos e que pagaremos os veciños de Meaño, nunha elaboración dun convenio elaborado por Garrigues, despacho de abogados de escasos euros a hora, vale, que pagaremos os veciños de Meaño. E agora resulta que sí pedimos o informe a Aguas de Galicia, que Aguas de Galicia informa en contra. É evidente que un dos problemas principais son
a separación de aguas pluviais das aguas residuais, pero é un problema no que a Xunta ten que tomar nota, no que a Xunta ten que invertir, no que o Concello ten que invertir, e non estamos facendo nada, estamos vendo se non chove, pero cando chove, eso se satura, non hai por onde botar man. Evidentemente digo que non temos que deixar pasar a oportunidade de que ese polígono se desenrole, pero non podemos permitir que soportemos, que os veciños de Dena sigan soportando o que están soportando. Dous campos máis, eido cultural e prácticamente nos estamos quedando sin tempo. Que pode decir que habría que facer ou que se está facendo? Asociacións, coidalas, mimalas e potencialas. Asociacións, temos unha banda de música, unha escola de música, creo que única na zona. A capital comarcal, non? En banda de música e en músicos. Igual que os profesores de música, igual moitos dos traballadores do Concello están sempre no fío de saber se poden traballar ou non poden traballar. Somos o único Concello que ano tras ano convoca probas para profesores de música, para mulleres de limpieza e homes de limpieza, bueno, neste caso son mulleres todas, e para personal de atención a maiores. O mesmo, non pode haber un profesor de música na escola de música que leva 10 anos e que ano tras ano se fai a prueba para acceder. Non pode haber unha limpiadora dun colexio que ano tras ano se faga a proba para acceder. É único o que pasa en Meaño, non pode haber mulleres que coidan os nosos maiores, prioritario, coidar os nosos maiores, que os coidan con contratos de 4 horas e agora sacamos a concurso e privatizamos parte dese servicio a unha empresa que o primeiro que fai é ofrecerlle outras 4 horas ás empregadas do noso Concello. É unha vergonza que a alcaldesa admita eso, facer ese concurso e que a empresa o primeiro que fai é ofrecerlle o traballo ás propias empregadas e a un precio por hora ridículo. Despois, as asociacións hai nas que coidar, potenciar as festas patronais. Non podemos buscar conflitos cos veciños de Dena nunha festa tan arraigada como San Cristóbal. Iso é, eu diría que case a mellor metedura de pata que fixo a nosa alcaldesa nesta legislatura. Temos que rematar, este viaxe chegou ao final do camiño, temos que baixar do autobús, do coche. Xa nos vamos a cenar agora, a conta... Pero antes, en 20-30 segundos, que lle gustaría decir a vostede como remate desta entrevista ou deste análisis? Pois que estaremos, sentimos o apoio dos veciños, vemos que os veciños nos chaman, vemos que os veciños nos contan os seus problemas, e vemos que somos necesarios e queremos seguir sendo necesarios, queremos seguir medrando e queremos estar dentro de un par de anos po 19 aí, a súa disposición a traballar para eles, a solucionar os seus problemas e a recibir todo o que necesiten de nós. Todos conocen, ou prácticamente todos os veciños conocen os nosos representantes en cada parroquia, e senón aparecemos botando chispas, diría o outro. José Manuel Láspérez, portavoz de Meaño Independiente, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto. Hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite e moita sorte. Moitas gracias. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Pleno Aberto. Pasan 2 minutiños xa das 12 da noite. Estamos no mércores con José Manuel Láspérez, con Beatriz Castro, a nova presidenta do Partido Popular no Concello de Grove, e con Juancho Chouza, portavoz de Ciudadanos no Concello de Ribeira e delegado territorial de Ciudadanos en Galicia. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por participar o veciño de Cambados que nos chamou e a todos vostedes por seguirnos. Moi boa noite, saúdos, gracias. Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Viña Almirante amósalles os seus viños. Pionero Mundi 100% albariño. Pionero Macherato, macerado en frío. Vicius, crimacerado e fermentado en barrica. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores
e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá.